Crise política en Ribeira. Dimite Herminia Pouso, a tenente de alcalde do goberno local que dirixía ademais os departamentos de Cultura, Festexos e Educación. Tamén era a voceira do goberno municipal. Que tal, saudos a edil, di que marcha por discrepancias co executivo que preside Manuel Ruiz. En menos dun minuto vemos os detalles. Antes imos cos titulares. A concelleira de Gañemos, Vilanova, Elena Cores, exerceu esta mañá de Raíña Maga. Edila entregou no concello un cofre cargado de carbón dirixido ao alcalde pola súa xestión para evitar o peche da residencia Valle Inclán. Malestar e rexeitamento en Boiro pola aparición dunhas pintadas ofensivas nun mural feminista no Instituto da Cachada. A Xunta investirá preto de 450.000 euros na mellora do firme da estrada que une Porto Bravo e Tállara, no concello de Lousame. Conta atrás para as rebaixas de xaneiro. Neste informativo coñeceremos as expectativas que teñen os comerciantes de Vilagarcía Cambados para esta campaña. Bueno, pois arrancamos con esa nova crise no goberno de Ribeira. Tenente de alcalde Herminia Pouso, que dirixía ademais os departamentos de Cultura, Festexos e Educación, era a portavoz municipal, abandona o equipo de goberno. Di facelo por discrepancias co executivo presidido por Manuel Ruiz. A menos de 5 meses para a cita electoral, volve estoupar unha nova crise no seo do Executivo ribeirense. A marcha a principios da actual legislatura de Lola Elorduy, que se pasou ao grupo mixto, hai que sumarlle agora unha nova renuncia. Ademais dun peso pesado do equipo de goberno, a tenente de alcalde Herminia Pouso, que dirixía tamén os departamentos de Cultura, Festexos e Educación, ademais de ser a portavoz municipal. Segundo explicou a propia edil a esta redacción, as desavinzas co rexedor viñan producíndose dende hai tempo, pero foron a máis nunha das últimas comisións de goberno, na que se aprobou unha medida coa que ela non estaba de acordo. Pouso di sentirse moi crítica coas formas de facer política do alcalde, que segundo ela non é capaz de entender as discrepancias de opinión, razón fundamental pola que decidiu apartarse. Esta mañá presentaba ademais na Secretaría Municipal o escrito de renuncia á súa acta de concelleira na Corporación Municipal, que deberá ser ratificada na vindeira sesión plenaria. A través dunha nota feita pública esta mesma tarde, o alcalde Manuel Ruiz agradecía o traballo realizado por Herminia Pouso durante os 7 anos que estivo con el no goberno. Ruiz si se mostra incrédulo coas razóns esgrimidas pola edil para a toma da súa decisión, sinalando que nestes anos nunca se tiña saltado o consenso nos acordos do grupo ata mediados do pasado mes de decembro, e foi precisamente, segundo el, con motivo dunha subvención de 380 euros para erixir un monumento no Confurco pola Asociación da Memoria Histórica, contribución que foi aprobada, segundo el, tamén por outros municipios do Barbanza, incluso con gobernos do Partido Popular. O rexedor fai alusión tamén a que se por algo se distinguiu en toda a súa traxectoria política foi por ser unha persoa de talante que busca dialogar e acadar consensos. Acaba esa nota sinalando que o que máis lle doe nestes momentos non é por el, senón polo dano que se lle está a facer ao seu partido. A concelleira de Gañemos, Vilanova, Elena Cores, exerceu esta mañá de Raíña Maga. A edila entregou no concello un cofre cargado de carbón dirixido ao alcalde e ao tenente de alcalde pola súa xestión para evitar o peche da residencia Valle Inclán. Acompañada de representantes de familiares e traballadores, volveron exixir unha solución. Como se dos Reis Magos se tratará, a concelleira de Gañemos, Vilanova e familiares de usuarios e traballadores da residencia Valle Inclán facían entrega deste cofre con carbón no concello. Acusan a Xunta de oscurantismo e exixen unha solución para evitar o peche. O noso equipo técnico xurista non atopa por ningún lado a resolución ditada polo Tribunal Superior de Xusticia de Galicia conforme ao peche da residencia. Entón, bueno, nos queremos aquí instar tamén ao señor Cores Tourís, Xosé Manuel, o delegado provincial, a que nun plazo de 5 días nos la poida amosar ou danos algún dato de referencia para nos podela atopar. A día de hoxe, a Consellería de Política Social tampouco atendeu os requirimentos da Valedora do Pobo para coñecer a situación do centro e as causas do peche. Os familiares recorreran a esta figurante a situación de indefensión na que aseguran están os 100 residentes. Nós pretendemos continuar porque o que queremos é que a residencia continúe aberta e queremos que continúe aberta porque dá un servicio moi bo
Non temos máis interese en manter os nosos familiares ben atendidos. Pola súa banda, os traballadores denuncian que a Xunta non se preocupa polo futuro dos 50 postos de traballo directos que xera a residencia e cualifican de acoso as continuas inspeccións ás que están sometidos. O acoso que estamos recibindo por parte de Inspección de Servicios Sociales. Estamos recibindo cada semana unha inspección. A última foi o día 26 e interrompen todo o bo funcionamento do centro, porque non é unha inspección de 5 minutos. Elena Cores desvelou que onte coñeceron que a denuncia contra o administrador concursal por posible caso de corrupción presentada hai un mes foi admitida a trámite polo xulgado de Vilagarcía. Tamén recordou que En Marea levará a situación da residencia Valle Inclán ao pleno do Parlamento. Bueno, dende o Concello vilanovés responderon ás reclamacións de Gañemos Vilanova. O alcalde Gonzalo Durán asegurou que a súa postura nas conversas coa Consellería de Política Social foi sempre a de manter a residencia aberta. Así as cousas, criticou este tipo de accións. Yo todos os contactos que tuve con Política Social siempre fueron el mismo comentario. El Valle Inclán, aparte de su función social, es una empresa que está ubicada en este pueblo y que da trabajo a gente de este pueblo. Con lo cual, bajo ningún concepto queremos que se cierre. La extrema izquierda siempre es así, ¿no? Los comunistas siempre obran con agitación y propaganda. Les importa menos los puestos de trabajo que montar follón, y yo en este momento no sé si en esta fase le están haciendo un favor a los trabajadores o le están haciendo daño. A presidenta da Deputación de Pontevedra respondeu ás críticas do PP de Vilagarcía en referencia á obra da gardería de Vilaxoán. Silva acusou os populares da vila de facer electoralismo co tema do Centro de Educación Infantil. Si onte era a oposición de Vilagarcía os que alzaban a voz en contra do equipo de goberno da vila pola obra da gardería de Vilaxoán, esta mañán foi a presidenta da Deputación de Pontevedra a última en pronunciarse sobre o tema. Na súa exposición, Silva acusou os populares de Vilagarcía de oportunistas. Que as nenas e os nenos van a ter un centro de educación infantil e que saiban que o Partido Popular o que quere é que o goberno de Vilagarcía perda a subvención para ver si son capaces de, en lugar de seguir caendo dunha forma alarmante en apoio electoral, logran aumentar un pouco a súa posición, que non o van a conquerir. O PP de Vilagarcía quere que lle vaya mal a Vilagarcía, en particular a Vilaxoán, e a min me parece vergonzoso. O Partido Popular de Vilagarcía considera que a xestión deste proxecto, que conta cunha axuda de 600.000 euros da Deputación de Pontevedra, é a peor que se lembra. Por outra banda, o Grupo Municipal de Esquerda Unida sinala que as explicacións de Rebella supoñen directamente unha burla. Ambas formacións enviaron 2 comunicados nos que coinciden en que o Executivo minte ao asegurar que estas obras están técnicamente acabadas. Pola súa banda, hoxe a presidenta provincial tamén fixo referencia á situación na que se atopa a instalación neste mesmo momento. Unha vez que os técnicos de área de cooperación analicen toda a documentación, se irá a visitar todas as obras, esta e todas as outras que entraron o 31 de decembro, e aí se confirmará si esas certificacións están acorde co que se tiña solicitado por cada un dos concellos. Dende o PP sinalan que a portavoz municipal Elena Suárez preguntou durante o último pleno se a gardería estaría lista antes de finais de ano. A resposta de Varela foi que confiaba na palabra do xefe de obra, que lle decía que sí. Con todo, tras acabarse o prazo coa gardería sen cristais e chea de montículos de area, o Executivo asegura que as obras están técnicamente acabadas e só hai que finalizar desaxustes detectados pola dirección. Máis cousas, as traballadoras do Servizo de Axuda no Fogar de Sanxenxo están en pé de guerra. A plantilla oponse ás novas condicións impostas polo equipo de Telmo Martín, medidas que, por exemplo, as obrigan a estar localizadas nos seus días de descanso por se fose preciso que se incorporasen ao traballo, todos sen ningún tipo de compensación económica. Telmo, no te escondas y da la cara ya. As traballadoras do Servizo de Axuda no Fogar de Sanxenxo concentráronse este mediodía ás portas do Concello. Denuncian que as novas condicións laborais impostas polo equipo de Telmo Martín son abusivas, incluindo gardas localizadas e a creación de bolsas de horas sen ningún tipo de compensación. Cando temos un usuario a primeira ou última hora da xornada que non está no seu domicilio porque está hospitalizado, porque faleceu ou porque non está na casa por calquer outro motivo,
dignos que esas horas que as debemos como horas de traballo. Que pasa con isto? Que se a min nunha guardia esa que temos localizada me chaman para traballar, eu teño que ir a traballar, pero esa guardia a min non se me remunera de ninguna maneira. O conflito laboral remontase ao mes de maio de 2018. Aseguran que nese momento o goberno local tratara de impoñer os cambios en negociación previa. Comisións Obreiras presentou entón un conflito colectivo no xulgado que estimou que estas modificacións non eran legais. Tras 3 reunións en acordos, os cambios volveron entrar en vigor o 27 de decembro. Nos vamos a seguir a facelas, está posto así, e depois farase o que se teña que facer. Se hai que denunciar, denunciaremos, se o que nos diga a xustiza ao final. Se tenemos que seguir hasta ese punto, pois seguiremos. O Servizo de Axuda no Fogar conta con ao redor de 20 traballadoras que reclaman ao Concello manter as condicións coas que contaban ata de agora nos seus postos. A Policía Nacional de Ribeira detivo a 3 persoas, 2 homes e unha muller, todos eles veciños da localidade, pola sustracción de máis de 300 caixas de plástico empregadas para o transporte de peixe. Segundo informaron fontes policiais, as caixas foran sustraídas de 3 pesqueiros atracados no Peirao. As investigacións policiais iniciáronse xa no mes de decembro, unha vez realizada a correspondente denuncia. Os axentes lograron ademais recuperar a totalidade das caixas roubadas que xa lle foron devoltas aos seus lexítimos propietarios. Os 3 detidos constanlles numerosos antecedentes policiais por diferentes motivos. Malestar e rexeitamento en Boiro pola aparición dunhas pintadas ofensivas nun mural feminista no Instituto da Cachada. Ninguén se explica as razóns que levaron os autores a cometer tales feitos. Estas pintadas nas que podía lerse feminismo é distinto da igualdade ou viva a manada, que aparecían hai uns días en riba dun mural en defensa das mulleres nun dos muros do Instituto da Cachada, están a ser o centro das críticas. Ninguén se explica as razóns que levaron os seus autores a cometer tal desagravio, tachándoos de lamentables e pouco afortunados. Bueno, é que vamos, se te digo, vamos para atrás en vez de para diante. Para min, sinceramente, non me gusta ver, ¿no? Que haxa personas que fajan isto, ademais, un mural tan bonito que fixeron aquí, que fajan esta marranada, para mí é unha marranada. No sentido ningún. Aparte que a que ven isto? A confrontar a xente, non é outra cousa. É que parece que en vez de andar para diante, andamos para atrás. E bueno, o que fixo a cabeza non dá ningún, Da mesma opinión se mostra o alcalde Xoán Xosé Dieste. O rexedor considera unha provocación e un claro atentado contra os dereitos e liberdades das persoas, neste caso contra as mulleres. Unha aberración, un atentado contra os dereitos individuales das persoas, os dereitos fundamentales, en concreto contra as mulleres, non? Que teñen que ser respetadas, como teñen que ser respetadas todo o mundo, non? Aínda que sexa unha pintada, é totalmente reprobable, inadmisible, todo este tipo de actos deben ser penados. A nova da pintada tamén está a ter unha gran repercusión nas redes sociais, sendo numerosas as persoas que manifestaron o seu total rexeitamento contra este tipo de feitos. A Xunta vén de anunciar un investimento de preto de 450.000 euros para a mellora do firme da estrada que une Porto Bravo e Tállara no concello de Lousame. A actuación afectará a un treito de 5 km deste vial. Satisfacción no Executivo lousamiano polo anuncio da Consellería de Infraestructuras e Mobilidade da execución das obras de mellora do firme da estrada que conecta o núcleo de Porto Bravo con Tállara por un investimento de case 450.000 euros. A actuación que afectará un tramo duns 5 km deste vial, unha das principais arterias de comunicación deste concello, permitirá mellorar o actual firme da estrada, dotando dunha capa de rodadura axeitado ao volume de tráfico que rexistra. A obra, como sinalou a propia alcaldesa, quedara pendente no seu día debido á falla de dotación orzamentaria. Na carretera que vai de Porto Bravo a Tállara, que no seu momento, pois polo contexto económico que se dou, en vez de ser, se quedou sin a capa de rodadura, non? Se abreu, se pavimentou, entonces agora estamos pois, xa ultimando todos os detalles para proceder a que se aprobe co Consello da Xunta e logo firmar o convenio con infraestructuras de uns 460.000 euros para abordar ese millora, o sea, o de botar esa capa de rodadura. As obras completaránse posteriormente tamén coa reposición completa das marcas viarias e a instalación de bandas sonoras para a reducción da velocidade,
e mellorar así de paso a seguridade viaria. E Vilanova vai instalar 9 cámaras nas entradas do municipio para vixilar o tráfico. Os dispositivos estarán en funcionamento antes do verán e suporá un investimento de case 44.000 euros. Aínda que a función principal será o control do tráfico, dende o goberno local confían en que axuden a mellorar a seguridade da cidadanía. Son cámaras para vigilar la fluidez y la seguridad del tráfico. No tienen ni legalidad para sancionar, ni son para sancionar. A nadie se le escapa que aunque la función principal de estas cámaras es la vigilancia del tráfico, es un auxilio en caso de algún delito como los que desgraciadamente estamos viendo últimamente, de violencia, son una gran ayuda para ubicar vehículos y personas por parte de los cuerpos y fuerzas de seguridad. Segundo explicou o alcalde, as cámaras instalaránse en todas as entradas da vila diante da Casa Consistorial e na Rotonda do Terrón. A colocación destes 9 dispositivos será máis barata e máis rápida grazas a que Vilanova xa conta coa instalación de fibra óptica. A intención do Concello é ampliar esta rede, algo que permitirá a colocación de novas cámaras noutros puntos como Ponte Arnelas ou o polígono de Tremoedo. De feito, dende o goberno local agardan a cada vintena de dispositivos repartidos por todo o municipio. Falamos agora do mundo empresarial. A firma pobrense Actemsa ven de lograr a certificación Friend of the Sea pola súa aposta pola sostibilidade pesqueira. Consolídase así como un referente na pesca sostible certificada, abastecendo os líderes mundiais do sector conserveiro. A empresa Actemsa, sentada no polígono industrial da Tomada, dedicada á importación e exportación de peixe, ven de obter a certificación Friend of the Sea, outorgada pola ONG do mesmo nome, cuxa principal misión é conservar o hábitat mariño e que é un referente en certificación internacional para produtos da pesca e da acuicultura sostibles. Actemsa logrou o dito selo para o atún listado, de aleta amarela e patudo, procedente de métodos de pesca selectivos que non danan o fondo mariño. Os produtos certificados con este distintivo comercializados por Actemsa son, ademais do pescado enteiro, lombos e migas conxelados, lombos cocidos e migas refrixeradas, das 3 variedades de atún. A empresa asentada na Pobra está consolidada como proveedor principal de produtos pesqueiros procedentes de prácticas sostibles a nivel internacional, grazas á súa alianza estratéxica con líderes do sector conserveiro. Este sábado serán moitos os que non dormirán cos nervios de coñecer o que os Reis Magos lle trouxeron, pero tamén outros moitos coas ansias de ir de rebaixas. Hoxe falamos cos comerciantes de Vilagarcía Cambados a ver como se presenta a campaña. Pouco máis de 24 horas ese o tempo que queda para que os Reis Magos enchan as casas da contornada agasallos e bos propósitos para este ano 2019. Nesta ecuación máxica de Nadal tamén teñen moito que dicir os comerciantes das vilas que nestes días exercen de intermediarios entre as súas majestades e os destinatarios finais. Dende os comerciantes de Vilagarcía sinalan que o remate desta campaña esperan que sufra un repunte para mellorar os datos que, a pesar de todo, non son todo vos que esperaban. Sí, agora estes días a verdade é que a última hora pois penso que a xente, como non lle queda máis remedio que mercar, pois está acercándose. De feito, podese notar nas calles de Vilagarcía moitísimas máis afluencia de público e incluso nos comercios, nos estacionamentos comerciais. Bueno, estes últimos días sí que está funcionando, pero ata agora foi unha campaña bastante floxa. Numerosos comercios do Salnexa adornan os seus escaparates con descontos que van dende o 20 ata en algúns casos chegar ao 70%. Unha situación que para os pequenos comerciantes é moi difícil de sobrelevar. As rebaixas debían estar reguladas un pouco porque está habendo un despropósito grande da xente porque está influída coas rebaixas, cos descuentos e creemos que empeza a haber un descontrol no tema da rebaixa. Iso po comercio é malo porque ao fin e ao cabo non temos unha temporada onde podemos dicir que vai arrancar. Está habendo xa ahora mesmo rebaixas de un 50, un 60 que estou vendo por aí. Pero, bueno, isto é oferta e demanda, non? Dende Zona Aberta sinalan que esta época de rebaixas non está suficientemente controlada e que se debería regular mellor a situación.
Porque non hai suficientes inspectores de comercio para controlar todo este tipo de temas, por eso ahora mesmo está todo desvirtuado. Cando había unha lei moito máis estricta, pois era moito máis fácil, porque bueno, todo o mundo sabía cando comenzaban, cando remataban. Agora, como cada un pode facer o que queira... Sexa como sexa, o paso do tempo parece confirmar que as pequenas tendas, as do seu barrio, as de toda a vida, cada vez parece que están máis cerca de desaparecer, catapultadas polas grandes multinacionais que se establecen nas nosas vilas. Os que xa se están preparando para o broche final deste Nadal son os paxes dos Reis Magos que estiveron esta tarde en Vilagarcía por mediación de Zona Aberta. Ali centos de nenos do municipio poideron darlles as súas cartas nas que se recollían todas as súas peticións. Esta tarde teremos a visita aos Paxes Reais, donde sacaremos fotos cos nenos, que despois entregamos gratuitamente nun establecemento comercial noso, asociado. Entón, todos aqueles que se queran achegar a Castelao estarán os Paxes Reales desde as 5 da tarde hasta as 8:30 para que os nenos se entreguen as súas cartas e se saquen as fotos. Saiban tamén que a Fundación Amigos de Galicia entregou este ano máis de 2.500 xoguetes novos a menores de entre 0 e 8 anos. Estes presentes foron entregados por toda a xeografía galega. A estes agasallos hai que sumar outros 500 que entregou a Asociación Elfos e Calcetines ao colectivo. Segundo explican dende Amigos de Galicia, para a Fundación é fundamental que todos os nenos do país teñan dereito a ter un Nadal digno con agasallos por reis. Para apoiar a aquelas familias que non poden facer fronte ao gasto económico, a Fundación encargouse un ano máis de lanzar a súa campaña solidaria de recollida de xoguetes novos. Durante as últimas semanas, un equipo de voluntarios encargouse de poñer a punto todos os agasallos para que estean debaixo da árbore no Día de Reis. Ese traballo levouse a cabo en todas as sedes que a Fundación ten por toda Galicia, incluindo tamén a de Vilagarcía. Neste caso, participaron nestas tarefas 25 voluntarios. E cambiamos agora de asunto para falarlles da clausura dos obradoiros que se viñeron desenvolvendo en Ribeira durante este Nadal. As actividades estaban organizadas polo Departamento de Cultura do Concello e nas actividades viñeron participando máis de 50 rapaces de idades comprendidas entre os 3 e os 10 anos. Para moitos deles era a súa primeira experiencia en obradoiros deste tipo, pero vendo o resultado de seguro que agardan poder repetila en vindeiros anos. Os pais de seguro que tamén o agradecerán. A Deputación da Coruña subvenciona un ano máis a contratación de técnicos deportivos nos concellos da provincia. O boletín oficial publicou xa as bases da edición 2019 deste programa, que o ente provincial desenvolve dende hai tempo cunha excelente acollida por parte dos concellos e que este ano está dotado cun orzamento de 980.000 euros. Unha representación do Museo Valle Inclán da Pobra participará mañá en Santiago a 1 da tarde no cemiterio de Boisaca, na homenaxe institucional que se lle renderá a Ramón María del Valle Inclán, cando se cumpre o 83 aniversario do seu pasamento. Entre os asistentes a este acto está confirmada tamén a presenza do propio conselleiro de Cultura, Román Rodríguez. Despois de bautizar a pista de atletismo da Fieiteira con nome de Ana Peleteiro, o Executivo de Ribeira prepara un acto semellante para outra das súas deportistas máis destacadas, neste caso a nadadora María Vilas. Será mañá sábado ás 12:30 na piscina municipal que pasará a denominarse María Vilas. Trátase dunha máis que merecida homenaxe que o Concello quere tributarlle a primeira e a toda agora única deportista ribeirense da historia que participou nos Xogos Olímpicos, concretamente nos de Londres do ano 2016. Ademais de ter no seu haber outros logros importantes como acadar unha medalla de bronce en 1500 metros no Campeonato de Europa celebrado ese mesmo ano tamén na capital británica. Todo preparado para a chegada dos Reis Magos, as súas maxestades arribarán a Rías Baixas a cabalo, en barco ou en helicóptero, como é o caso de Vilanova. E Vilagarcía, de onde estamos a ver imaxes, na cabalgata van participar unhas 600 persoas. Vanse repartir 3.500 kilos de caramelos. A comitiva se irá ás 7 da tarde da esplanada do auditorio. En Ribadumia, Frozen terá boa parte do protagonismo durante a cabalgata. A comitiva vai sair ás 4 da tarde do auditorio municipal para recorrer varias parroquias
e despois dirixirse á Praza do Concello. Na illa, a cabalgata arrancará ás 5 da tarde, neste caso vanse repartir 250 kilos de caramelos. No Grove, mentres, a chegada dos Reis está prevista para as 6:30 no Colexio Valle Inclán e en Vilanova o helicóptero que traslada as súas majestades aterrará ás 4:30. En Ribeira, a comitiva partirá ás 6 da tarde dende o porto da localidade, aínda que xa durante toda a mañá o autobús real vai percorrer as distintas parroquias. A esa mesma hora partirá tamén a cabalgata de Noia, farao dende a zona de Labarta. En Boiro sairá ás 5:30 dende a parroquia de Lampón, dende onde emprenderá o seu percorrido para rematar na Praza do Concello. Un pouco máis tarde, ás 6:30, teñen prevista a súa chegada os Reis ao porto de Rianxo. En Porto do Son, entre tanto, a saída da cabalgata producirase ás 6 dende a zona do cruceiro e Muros partirá ás 5:30 dende Laxeiras. A esa mesma hora arrancará a comitiva real na Pobra do Caramiñal e farao dende a zona da Covecha, no recheo portuario. E por último, en Outes iniciarase tamén a esa hora dende a Praza do Bosque. Ademais, en Lousame recibirán as súas majestades cunha gran festa ás 5 da tarde no pabillón polideportivo de Cruído, con hinchables e unha chocolatada. Así, coa chegada inminente das súas majestades do Oriente, aproveitamos para facer unha pausa para a publicidade. Estamos de volta agora mesmo coas noticias da cidade de Pontevedra.